Fran Cajoto, primeira autoridade do Concello de Foz, alcalde, que intervén a continuación para inaugurar esta mostra. Bueno, simplemente o que teño que dicir é que non tedes nada que agradecer a Foz, sino que é o que vos ten que agradecer a todos vosotros, pois traernos esta fiesta, amosarnos a figura de Manuel Rodríguez López e acercala a este Concello, desde logo, con algún dato que descoñecía. E máis sendo emigrante, non, toda Galicia, toda Lugo, e como non Foz somos terra de emigrantes, e este fin de semana se celebrou aquí en Vilarante a festa de emigrantes, porque lembrámonos todos, non? A cultura é a forma que temos de conectar. Toda a xente que marchou, non? Con esa lingua, ese nexo de unión que temos, pois conseguimos, non? Seguir sendo galegos en calquer sitio no que estemos, e defender o patrimonio que non son só as pedras, non son só as igrexas, non son só os castros, sino que o patrimonio tan importante ou máis que esa arquitectura e o patrimonio cultural, a lingua que temos e a forma de defenderla a través dunha maravilla como son os poemarios, non? É unha figura como Manuel Rodríguez López, pois que este aquí representado no Concello é unha honra. Entón eu síntome, como non, ademais nos meus inicios, pois máis que honrado, desde logo, de inaugurar a exposición. Así que moitas gracias, desde logo, por convidarnos, porque somos nosotros os vosos convidados. Moitas gracias.